no meu cadro, a Virxen ten as mans separadas como que se asusta cando rompen o cristal que ten diante. Entón, por iso, se alguén lle quere por nome, sería a Virxen do Cristal Rachado, porque é un pouco a historia de como roubaron a Virxen do Cristal. É pequeniña porque eu penso que as cousas cando se fan con agarimo non teñen que ser grandes, non teñen que ser inmensas, porque a calidade e o amor que pos nas cousas pequenas moitas voltas non as pos nas grandes. Eu nunca había estado ali e non coñecía a Virxen de Cristal nada máis que por fotos. Sei que era moi pequeniña, que o cristal non tiña ningunha maneira de poder meter nada, que era realmente como un milagre dunha época que xa desapareceu. O meu é un homenaxe a esa Virxen pequeniña que, inda que lle rompen o cristal, abre as maus como non de sustruído, que faz? É un pouco ese xesto que fan as nais, que faz? Entonces está nesa postura. Eu espero que a xente de Celanova e cando este na torre que note o agarimo con que está feita e con todo o que leva dentro do meu traballo, sobre todo porque está feita en Tenerife, polo tanto eu formo parte desa emigración que vive fora, e que en Galicia moita xente pensa que porque nos vamos fora non somos galegos. É mentira. Nós posiblemente somos os que mantemos a galeguidade con máis agarimo. De xeito, o himno galego fíxose en Cuba, en Argentina editándose moitísimos libros en galego cando aquí non se editaban. Polo tanto, é un pouco tamén unha homenaxe da emigración a esa Virxen do Cristal.